O tema das mascotas. Quen opina que é unha tontería iso de dar 2, 3 días de baixa pola morte dunha mascota? Que levante a man. Chen, chen. Ah, pois mira, ninguén levanta a man. Ninguén. Mira, aquí, Mira, por unha aquí, muller. por exemplo. Podes poñerte en pé. Como te chamas? Collo o micro. Chámome Patricia. Patricia, Mira, contanos. porque, a ver, 3 días me parece moito. 2, Un día, un día. sí. Pero algún día sí, entonces, algún día sí. Un día, pero Vale. 3 días como un familiar, non tes que ter unha herencia, non tes que facer papeleo, son tes que enterrar. Pero dilo dende o Entendo punto de vista- que teñas unha pena por unha mascota. Eres lógico, empresaria, pero- eres empresaria, eres tía que tens que firmar os días. Non, non son eu, pero Ah, a vale. mellor teño un compañeiro que se vai e me queda a mí o traballo. Non, Pero ti tes No, mascotas. Pero non teño mascotas. Ah, non tes mascotas. Claro, alguén que teña unha mascota lle falecera pensa que deberían de dar días libres. Mira, por aquí, ali, as de sempre. As de sempre, as Temos trillizas. as trillizas, as tres irmás de sempre. Póñanse en pé, por favor, ou a que queira falar. Pois eu creo A- que a do sí. medio. Eu creo que sí, porque a mascota al final é parte da túa familia. A mí me ha dolido moito máis a morte da mi mascota que de coñecidos. Cantos días tanto. crees que sería o xusto? Pois 2, 3... 2, 3 días. Sí, para apaciguar e estar... Aquí din 7, di a Irma 7. No, xa de pedir dicía 7, pero es unha exageración. La perdió unha gamba, estuvo fatal, Perdeu unha gamba, estivo fatal, non? No, a ver, no, claro, eu digo vos unha Cada un- cousa. Eu non sei cantos días farían falta, non lle vou a poñer días, pero desde logo estou de acordo coa xente que di que farían faltar días. É máis, vouvos a confesar, vouvos a confesar algo. Conta. Vouvos a confesar algo. Eu perdín o meu gatiño, a Epi, que levaba comigo 20 anos, espera, antes que eu daba a información do tempo na televisión de Galicia, esa semana tivo que ir grabado o tempo, porque non era capaz de facelo en directo, da perda, do dor que tiña. Mira, esta señora está me dando a razón, por exemplo. Loli, non me Non. digas, eu teño un gatiño, Exactamente, mascotas. eu tuve unha gata Tivechela? durante 14 anos E faleceu. e morreume. Estive- E meu fillo tuvo que ir ao psicólogo todo. Sí. O pasamos moi mal. É que a dor é Teño horrible. aquí. Ah, mira Que isto. bonito, mira. aí, Era tatuado. miña, era unha máis da casa. Unha Que máis Oye, bonita. e que pensades de facer un enterro? Dun enterro, pois eu vexo moi ben. Para min era un no máis da casa. Mira, Rafa, temos ali cama Por levantada ali e con había unha cara persoa bastante seria. que me estaba chamando Queremos por aí primeiro escoitala. esta Sí. muller. Mira, tes micro, está Adrián, perdoa que me poña por diante da cámara. Podes falar. Os nenos, esos sí que son os que máis o sinten. Xa. Porque a min pasoume, os meus netos, eu pasei no mal, pero os meus netos pasaron no peor. Pero peor, choraron, eu creo que choraron toda a semana. Aquela chica que está ali, que tamén é unha das de sempre, contanos. Eu perdín a miña... Aí, dalle un aplauso, porfa, que entendemos este momento. A miña perriña fai un ano Sí. e pico, pero teño o perriño que está moi maliño do corazón e está aí. E a min... No, é que eu veño Mira, darlle un abrazo porque a entendo perfectamente, porque eu chorei mil mares, e o que estás facendo é un orgullo, é un exemplo para toda a xente que está na casa, que nos está vendo aquí, mira como nos dan a razón, porque un animal de compañía forma parte da nosa familia, hai que chorar para pasar ese duelo. Loli, Logo non lo contas, vale? Loli sempre facendo compañía, como es. Por aquí temos a Abu Magda, unha das de sempre tamén, Abu. Tuve unha mascota, Sí. morreu, hombre, sentino moito no momento que morreu, pero era un animal. Era un animal. Ahora, Que mascota era? era un can de palleiro pequeniño. É verdad, jolín, era un can de palleiro pequeniño. Eu, cando iba para a aldea, non me había Dios que entrara na casa. Pero E faltoume- o tema non é o animal, o tema é o vínculo que temos con el, non? Bueno, É a dor que tes co animal, non? E Porque tiña- é como un netiño para algunha xente. claro, que tuvo moita perda del na aldea. Eu, o animal no piso, non quero. Ah, amiga, é É que o vínculo é diferente. diferente. Pero por que non o queres? Porque mira, porque non quero, porque non, porque se suba ao sofá, despois veñen os netos, suben ao Limpas. sofá. No, pero teño netos e nos quero por onde están os perros.
Oye, que... A ver, que quero dicir? Que respeta a opinión de todo o mundo, Espera un momentiño, Abu. Aos netos na casa, porque este é un clásico. Eu coñezo, tiña unha tía segunda que non quería animais na casa, igual os pelos no sofá. Ten un canciño agora que non sae da cama, un chihuahua pequeno, e dígolle aos netos, hai que regalarlle, hai que ir a un refugio a por un canciño para Abu Magda. Sí. Eu teño un fillo que ten 2 cas, un enorme, outro máis pequeno. 4 fillos, outro un camiño e 2 gatos. Das abasto. Pero Non dou abasto, é unha no. familia moi grande, cans, gatos... Os animales forman parte da familia. Cando se perden, claro que nos poñemos tristes. Logo hai que saber recuperar esa felicidade, Sí, pero eu vou á a dor casa do está meu aí. fillo e miro dos netos, pero eu non saco semejantes perros. Porque xa Bueno, é teño unha... respetable o No, que pero non Teño unha sacalos. rodilla Si te rota. encariñas con eles ou non, e logo sufrir ese encariñamento, non? Home, Cando non están. un cariño sí, pero como se fora un veciño así cercano a unha persona non é pa o perro. Eu respeto todo, Ai, pero... Respeto Din por aí toda a razón. Hai xente que está de acordo, Está de acordo. Bueno, xa temos quente aquí os Isto xa vai- feligreses, Volveremos co tema das mascotas e outros moitos porque Ahora- isto vai dar moito que falar.